Ola, que tal? Como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Hoxe senta connosco para responder as nosas preguntas o valedor do pobo José Julio Fernández. De valedor, moitísimas grazas por aceptar o convite que lle fai Correo Televisión. Gracias a vos. A institución do valedor do pobo celebra este ano o seu 30 aniversario, unha ocasión que efectivamente hai que celebrar. Parece evidente que a crise económica esta figura é aínda máis necesaria que antes, non? Sen dúbida, nun sistema que busca unha calidad democrática e unha sociedade avanzada, eu creo que as figuras como valedor ou como defensor del pueblo son figuras que consolidan esas novas formas de participación democrática e que axudan a defender os dereitos en xeral e tamén en particular ao hilo da crise económica que ti estás comentando, pois sí. Neste sentido, como lle está a afectar a crise o traballo que se fai no valedor? Entendo que se teñen que abordar temas que antes eran ou anecdóticos ou simplemente non se producían. Realmente non temos feito un traballo científico preciso para saber a causa das nosas queixas. É un dos meus desexos do futuro analizar a orixe das queixas, pero de momento, científicamente falando, non temos ese estudo. Si temos a percepción clara que os temas máis sociais están chegando máis, tanto o valedor como outras figuras similares en outras comunidades autónomas. É normal, é dicir, nós como valedor somos un cauce para chegar calquera das demandas sociais habituais. Esas demandas sociais habituais son as que son derivadas da crise, esas chegan necesariamente ao valedor. Pulsamos a opinión pública, entonces pulsamos a realidade social. É normal que teña esa reflexión na nosa actividade. O que reflicten as estatísticas é que cada vez hai máis cidadáns que acoden ao valedor do pobo, logo falaremos tamén de cifras, non? Isto pode ter diferentes lecturas, ou ben a xente protesta máis porque hai máis problemas, ou ben a xente protesta máis porque coñece mellor os seus dereitos. Non sei con que lectura se queda vostede ou se incorpora algunha máis. Eu teño unha percepción nese sentido que xa reflexionei, xa comentei en algún outro foro. Vivimos nunha sociedade xa diferente de fai uns anos, nunha sociedade máis exixente, unha democracia diferente, como comentaba antes, máis participativa, máis deliberativa. Iso fai que a sociedade este máis organizada e actúe máis, o pluralismo actúe de forma máis colectiva. Iso tamén reflexase no valedor do pobo. Chegan cada vez máis queixas colectivas, chegan cada vez máis demandas apoiadas por un número elevado de xente. Antes non, antes as queixas eran individuais, sobre todo. Agora son, sobre todo, colectivas. Eso é, sen dúbida, por un cambio de modelo social, un cambio de modelo democrático, como se digo, máis participativo. E tamén iso vai ser reforzado polo aspecto que comentaba da crise, é dicir, tanto o aspecto da crise fáctico como o aspecto teórico de novo modelo social está facendo que o tipo de queixas e o tipo de demandas que chegan ao valedor sexan diferentes, moi diferentes ás que se tiñan fai 2, 5, 10 anos. Pero parecelle positivo que se proteste de maneira colectiva? Isto é un cambio para mellor? Eu non empregaría a verba protestar. Eu creo que o que é positivo é que a xente se movilice, a xente fale, a xente participe, a xente demande a mellora da administración, é dicir, o que se trata no fondo, o valedor o que trata no fondo é de mellorar o principio de boa administración, é dicir, que os poderes públicos respostan de forma eficiente, eficaz, áxil e razoada aos cidadáns. Se eso logramos, funcionará mellor o sector público e, polo tanto, funcionará mellor a sociedade. Si, moitos cidadáns que chegan a nós traen queixas, pero outros cidadáns o que traen son opinións, propostas ou consultas. Ou dúbidas, claro. Ou dúbidas tamén tipo asesoramento xurídico. Tamén hai que ter en conta que o valedor é unha institución gratuita e un porcentaxe de persoas que chegan a nós veñen simplemente a consultar, non a protestar por unha cuestión determinada. Outra lectura que se pode facer entón é que os galegos ou os cidadáns confían na institución, non? Eso sen dúbida, eso sí que creo que é un dato obxectivo. Se observamos as estatísticas de procedementos e de xente que ven a nós nos últimos anos, prácticamente case desde a orixe do valedor vai increcendo. O ano pasado foi récord de xente e este ano vamos batir o récord de novo. O sexa que ese é un dato que creo que é contrastable e creo que claramente demostra que somos cada vez máis coñecidos e que, grosso modo, en liñas xerais, a xente está satisfeita con o noso traballo. O mellor tamén influe o feito da situación na que se topa a xustiza, non? Pois co tema das taxas, ca lentitude dos procedementos, iso pode ter tamén algunha influencia en que cheguen o mellor máis consultas, máis casos ao valedor do pobo? Sen dúbida, a garantía de dereitos ten diversos camiños e diversos mecanismos, non só os máis coñecidos, por decirlo de alguna forma.
E o mellor, se os outros mecanismos ou instrumentos de protección son máis lentos, si favorece o traballo dun ombudsman, é dicir, dun defensor, dun valedor. Realmente hai tres grandes tipos de mecanismos de protección de dereitos. Hai uns mecanismos jurisdiccionais, basados na xustiza ordinaria e na xustiza constitucional, que realmente a día de hoxe son lentos e ás veces costosos, aínda que moi efectivos, cando funcionan, cando chegan ao final, digámoslo así. Hai uns mecanismos político-normativos que son as garantías de dereitos que supoñen as leis que aproban os parlamentos, e hai uns mecanismos institucionais de garantía de dereitos onde estaríamos os defensores do pobo ou o valedor do pobo. Estes mecanismos nos últimos anos colleron maior densidade de actuación, polo que dicía antes, porque son gratuitos, porque somos áxiles, porque somos flexibles e porque parece que solucionamos na práctica as cousas dun xeito eficaz. Non todas, perdón, é dicir, non tampouco hai que ser exagerados, non? O que se pode solucionar, solucionase ben, e hai asuntos que chegan a nós que son irresolubles, porque a persoa que o trai interpretou mal a realidade, non ten razón, ou porque o asunto non ten máis recorrido, xa que tampouco vamos a ser exagerados, pero desde un punto de vista razoable, xeral, funcionamos correctamente e con eficiencia. E como definiría vostede a actuación dos servizos dos poderes públicos? Están á altura das circunstancias, das necesidades dos cidadáns? Hai que dar algún tirón de orellas? Realmente, desde o punto de vista do valedor, desde o punto de vista das nosas resolucións, a aceptación é moi elevada, é dicir, o valedor o que fai é facer unha serie de investigacións a partir das queixas que trasladan os cidadáns e as cidadás, e tras esa investigación fai unha resolución final dirixida ao poder público. Pois esas resolucións finais, recomendacións, suxerencias, recordatorios, cúmprense nun 80%. Polo tanto, desde o punto de vista do traballo do valedor, estou satisfeito ca resposta que os poderes públicos de Galicia, municipais e autonómicos e provinciais, teñen co valedor, porque na inmensa maioría dos casos fannos caso, valga a redundancia. Outra cousa é a satisfacción global do cidadano co sistema público. Ese é outro tema, fora de nós. Ese tema normalmente sustánciase a través dos procesos electorais e sustánciase a través das manifestacións de opinión pública artelladas democráticamente. Pero ese é un tema fora do valedor, digámoslo así. En todo caso, falaba vostede dos poderes públicos autonómico, provinciais, concellos, cumpren todos máis ou menos na mesma medida? Hai algún que sexa un pouco máis reticente? Claro, isto é son tamén profesor universitario, isto é como os exames, non? Van de 0 a 10 a nota, non? Non todos cumpren de 10, pero estamos satisfeitos se cumpren de 7, 8 ou 9. A maioría cumpren, digámoslo así, por resumir e por facer unha pequena broma, de 7 de 8, de notable. Por qué? Porque a veces as recomendacións son de moi diverso tipo. A veces as recomendacións inclúen a necesidade dun gasto público adicional para facer unha cobertura social a maiores. Eso mellor trata de non se pode artellar ata que pasen varios meses, por tanto o cumprimento progresivo. Depende, depois hai outros casos máis sinxelos, por exemplo, de protección de datos, na que simplemente hai que retirar a información que excede, que vulnera a protección de datos desa persoa, ese cumprimento de 10, se retira a información e xa está. Despois hai outros casos, por exemplo, en urbanismo, reposición de legalidade urbanística, que costa moito máis que a nosa recomendación se cumpla, porque o mellor hai que derrubar a edificación mal construída. É dicir, en función do tipo de caso, da natureza do caso, da natureza xurídica do caso, a resposta é unha ou outra, pero ten que ver máis ca natureza do caso que ca vontade do poder público de coñecer ou descoñecer ou non coñecer a recomendación do valedor. Bueno, en xeral está razonablemente satisfeito, Sí, entendo, non? razonablemente satisfeito estou. Tamén aproveito, cando vou aos medios de comunicación, para, sobre esta base da razoablemente posición satisfeita que ten o valedor como institución respecto ao seu traballo, tamén criticar aqueles órganos, aqueles poucos órganos que descoñecen algunha vez algunha das nosas resolucións. Para iso pode verse os informes anuais que temos colgados na web do Valedor do Pobo e se verá que todos os anos hai 3, 4, 5 organismos ou concellos que non cumpren finalmente o que deberían cumprir, que é a recomendación. Non serán sempre os mesmos?
Non, van cambiando, son 3, 4, 5 casos, non son máis de 300, por lo tanto, estou satisfeito. Aínda que hai algún máis recalcitrante, pero poden verse as estatísticas nos informes anuais, ano tras ano, cales son os máis cumpridores e os menos. Normalmente os máis problemáticos son algúns casos de ámbito local. Ese nivel de cumprimento vai a máis? Non, está en torno igual, aí non notamos cambio, en torno a 80, 75, 80, 85% nos últimos anos, non notamos cambio aí. Está vostede nunha situación de interinidade, valedor do pobo interino dende hai xa 2 anos, isto como afecta no día a día da institución? Afecta de alguna maneira? Non, realmente non, desde o primeiro momento que asumín a interinidade, por mandato da... Xa era vicevaledor? Si, era vicevaledor, a Comisión de Peticións do Parlamento nombroume valedor interino, desde ese momento, pois, asumín as miñas funcións con total normalidade. Por que? Porque a aplicación e a garantía dos dereitos exixe normalidade, é dicir, para ser eficaz na protección dos dereitos hai que actuar con normalidade, é dicir, con toda a forza das nosas competencias. Se eso non sería así, pois produciríase unha mingua, unha aminoración da protección de dereitos. Eso non pode ser, a ciudadanía galega non o toleraría. Por lo tanto, estamos actuando con total normalidade dende o principio da interinidade. E creo que con eficacia, como dicía antes, non, a interinidade non está afectando para nada a labor do valedor. O mellor sí que ten algo que ver no feito de que non se prodigue vostede demasiado nos medios de comunicación, non? Non sei se prefire, pois, o mellor manterse nun plano un pouco máis discreto ou non? Non, ás veces tratamos temas moi delicados que non se ven favorecidos pola súa publicidade. Por lo tanto, ás veces, cando pídeme entrevistas por algún tema, prefiro non dalas para solucionar o tema. O que importa aquí a nosa perspectiva é a perspectiva da persoa. Temos que axudar a persoa, entón buscamos estrategias mellores para axudar a arranxar o seu problema. E moitas veces, habitualmente, que o problema publicítese nun medio de comunicación non arranxa. Outras veces sí, porque o medio de comunicación fai presión para que se solucione, sobre todo os temas sociais. Pero os temas que non son sociais é mellor manter discreción na nosa investigación, na nosa presión, para realmente axudar a persoa. É unha táctica, digámoslo así, propia da finalidade última do valedor, que é defender e garantizar os dereitos das persoas. En todo caso, tampouco ten que ver vostede na solución a esta situación de interinidade, quero dicir que é un tema no que vostede non ten nada que ver, é un tema que depende do Parlamento, non? Eu son comisionado parlamentario, por lo tanto, o meu comisionante é soberano neste sentido para facer o que estime conveniente. Eu, como comisionado, nin opino, nin me meto, nin comento nada nese sentido. Bueno, nin dará opinión sobre cousas que se escoitaban esta semana no Parlamento, non? En relación, pois, á situación esta da interinidade, non? Dicían, por exemplo, un deputado do Partido Popular, Agustín Bahamonde, que falta consenso por parte das forzas da oposición, e non sei se isto é pedirlle a vostede demasiado, non? Insisto, como comisionado parlamentario non fago comentarios ni opinión sobre o que fai ou di o meu comisionante. Estou aos seus servicios, a súa disposición, e, polo tanto, non debo insisto, comentar o que fan ou deixen facer ou as súas actuacións, para nada. Dicía vostede no Parlamento que o ano pasado hubo máis de 23.000 casos, non? Que tivo que estudar o valedor, se non se me equivoco, corríxame. A ver, matice entón. Matices, claro, a nosa actuación agora, como se dixen antes, é tan complexa porque tratamos de analizar tanta realidade social tan heteroxénea e complexa que agora facemos diversas divisións internas para mellorar os nosos datos expositivos. Esas actuacións, máis de 23.000, inclúen actuacións presenciais, é dicir, xente que ven ao valedor a preguntar e a comentar ou a falar dos seus problemas, e actuacións telefónicas. Todos os días recibimos 20, 30, 40 chamadas de teléfono, tamén de cidadáns que preguntan por problemas ou por consultas, e despois os expedientes individuais. Os expedientes individuais os organizamos este ano en dous tipos. Dúas clasificacións para entender estes expedientes individuais. Por un lado, as persoas que chegan a nós, que foron sobre 18.800, e por outro lado, os asuntos, que foron sobre 2.500.
É dicir, as queixas colectivas que comentaba ao principio do programa teñense en conta na segunda clasificación como unha. Eu creo que o dato relevante é o segundo. Cantos asuntos, cantos problemas sustanciou o valedor no 2013? Pois 2.470, creo que son. Eses problemas estaban suscritos por 18.800 persoas. Por que facemos isto? Porque sempre, tanto os medios de comunicación como os grupos parlamentarios, como os poderes públicos, comentan continuamente os datos estadísticos. Entón, ano tras ano tratamos, sobre todo este ano, de darlles a información moi detallada, moi esquematizada, metodolóxicamente moi analizada, para que non se malinterpreten, para que non se manipulen. É dicir, de todos modos, como valedor, é dicir, como experto en dereitos humanos, eu considero que os datos cuantitativos, numéricos, non son os principais. O importante son, os problemas de dereito non son problemas numéricos, son problemas de fondo, materiais, sustantivos. É dicir, é máis grave un único problema se un problema sustantivo de fondo dun dereito que 100 problemas menores, colaterales ou bagatela, como se di na doutrina xurídica alemana respecto a un dereito. O sea que é un tema sustantivo, non numérico. Pero os números hai que dalos con detalle porque sempre chaman moito a atención a opinión pública e aos titulares, operarios. Non? Ao final, e da titulares, eu non me gustan esos titulares porque banaliza os dereitos, os números banalizan os dereitos. Os dereitos teñen que ver ca dignidade, por lo tanto son sustantivos. Indo a temas concretos dos que lle tocou estudar, un deles é o dos desafiuzamentos, tan vinculado á crise económica. Que conclusións extrae vostede sobre este fenómeno que sí que está afectando a moita xente? Como lle puido axudar o valedor a persoas que quedaron sen fogar? Si tanto o ano 2013 como no actual exercicio 2014 temos unha liña concreta, clara e nítida de apoio ás persoas afectadas por un desafiuzamento. Liña eficaz, porque en ningún dos casos en que actuamos a persoa foi desafiuzada, permaneceu na vivenda. É un tema complexo, un tema que xa se falaba fai anos na universidade, digámoslo así, pero que agora trasladouse á realidade social dos medios, que antes non estaba presente. É o problema da vinculación do dereito á vivenda que prevé a Constitución española actual e prevén outras constitucións, que é considerado tradicionalmente como un dereito social que para implementalo necesita, pois, diñeiro, digámoslo así, por simplificar a argumentación. E cando hai crise económica e non hai este orzamento ou este diñeiro, pois aplícase con dificultade. Por lo tanto, no novo contexto socio-xurídico que comentaba ao principio de democracia máis participativa, máis apoio cidadán, máis pluralismo, moitos grupos, con razón, normalmente con razón, pois lles chama a atención que un dereito constitucional non se aplique en casos que debe aplicarse cando hai unha familia con menores, por exemplo. Entón, aí tratamos de, por un lado, actuar fácticamente apoiando a persoa que pode ser ou a familia que pode ser desafiuzada e, por outra banda, tratamos de actuar teóricamente para que o dereito de vivenda progresivamente sexa máis aplicado e se desconecte dunha forma máis clara do tema económico. Esta segunda idea é un futurible, é un pouco utópica, pero que non é utópica noutros países do norte de Europa, por exemplo. Caminaremos, entenderemos que se camiña hacia esa sociedade máis evolucionada, máis social, que dé máis cobertura ás persoas. Supoño que hai moitos contactos cas entidades bancarias, non? Por mor deste asunto. Sí, realmente as entidades bancarias son a clave na mediación nosa nese aspecto de desafiuzamentos. Normalmente nós non mediamos, nós controlamos o poder público que actúe ben, que cumpra ben o principio de administración. Pero en certos casos, cando hai poderes privados de por medio, temos que mediar, porque non temos competencias de control sobre poderes privados. Entón, a mediación, no caso de desafiuzamentos, ou cláusula chan, nos préstamos hipotecarios, ou preferentes, ou obligacións subordinadas, o que facemos na mediación é tratar de convencer, por un lado, as entidades bancarias de que a súa posición debería flexibilizarse porque foron entidades privilexiadas na crise con diñeiro público e que, polo tanto, deben de ter corresponsabilidade cos problemas sociais por razóns de xustiza material, por un lado. E, por outra banda, tratamos de persuadir os servicios sociais das áreas dos municipios afectados para que estén atentos e den cobertura ante eses problemas.
A nosa mediación normalmente, como se dixe antes, é efectiva. A entidade bancaria en principio son reticentes, pero sempre acaban entrando. Tamén usamos a táctica dos medios, dicir, sacamos algunha nota de prensa, sacamos, como dicía antes, ás veces usamos os medios para presionar. E aí sí que os usamos para que os bancos sintan a presión social e a necesidade de mediar no conflito, flexibilizar e facer caso ao valedor. Sí, aí usamos medios de presión pública. Cos preferentistas tiveron bastante traballo. Así, os preferentistas tamén tivemos unha actuación importante, porque foron moitos os casos que chegaron, e actuamos de diversos puntos de vista, mediando cos bancos, por unha banda, por outra banda supervisando, controlando o proceso de arbitraxe que levaban a cabo dende o Servicio Galego de Consumo e, polo tanto, un poder público autonómico que supervisábamos, actuaron bastante ben, sen dúbida aí, nese caso, e tamén facendo asesoramento xurídico máis individual, a xente que viña aí pola institución, sobre as posibilidades dunha demanda xudicial, o sea que tivemos moito traballo de diversos puntos de vista. Estou moderadamente contento porque a día de hoxe a maior parte do problema dos preferentistas está solucionado. Esperemos que os que queden acabe solucionándose. Bueno, con un que quede xa é suficiente, non? Bueno, o que decíamos antes, non? Claro, se o que queda foi enganado e produto dun fraude, como foron moitos, pois é insatisfactoria a situación. Habría que presionar hasta que esa persoa sexa solucionada na súa interese xurídico. Vostede que é doutor en Dereito, que percepción ten sobre este asunto das preferentes? Cree que houve, efectivamente, vostede puido ver un pouco polos casos que chegaban ao valedor, que houve engaño con frecuencia? Eu, polos casos que chegaron ao valedor, que non son os que non son os 50, 60 mil, non? Os casos que chegaron foron menos de 1000, pero foron varios centos. Os expedientes que vin, que tivemos, o que nos mandaron os cidadáns, a maior parte dos casos eu consideraba que era delictivo, é dicir, un engano, un fraude. De feito, enviámolos, un gran número de casos foron enviados do valedor ao Ministerio Fiscal para que actuase a nivel penal se o consideran como adecuado. Non se considerou adecuado, nun momento determinado, ano pasado, critiquei. Agora, pois, como o problema xa está en gran parte resolta, pois xa non merece a crítica ao tema, pero inicialmente, polos casos que tiña no valedor, si vía un aspecto penal claro. Si, ten dito recentemente que segue habendo un exceso de protección á banca, non? Menos atención ao consumidor. O dixen comentando o informe do 2013. O informe do 2013, cando estábamos nos medios dos afiuzamentos, como estábamos nos medios das preferentes. Cando faltaban aínda moitas solucións, non? A moitos casos. Agora son menos crítico, moitas entidades bancarias colaboraron con nós, son un cambio de actitude. Si, eu creo que pola propia dinámica social, non por nada en especial abstruso ou críptico, non, simplemente pola propia dinámica social as entidades foron flexibilizando. Aínda que quédanos un tema novo tamén, que é a cláusula chá nos préstamos hipotecarios, aínda que é un tema máis xurídico, porque hai xurisprudencia do Tribunal Supremo moi clara, onde se indica son os requisitos, e aí estamos, estas semanas e os próximos meses estamos tamén traballando para tratar de ofrecer solucións e de mediar. Bueno, por avanzar e falar de outros ámbitos, por exemplo, no ámbito que se refire á lei de dependencia, e no ámbito da sanidade, no ámbito educativo, supoño que tamén hai cuestións que lle preocupan ao valedor do pobo, non? Do que se está detectando. Si, realmente, como dixen antes, o valedor recolle a realidade social. As actividades sociais máis intensas, numéricamente falando, son máis percibidas polo valedor. A que me refiro? Tradicionalmente, al maior número de queixas, tradicionalmente, hai casos excepcionais, pero bueno, son de sanidade e de educación. Por que? Porque o Servicio Público de Saúde e o Servicio Público de Educación afecta e cubre miles ou millóns de persoas en Galicia. Por lo tanto, é normal que haxa moitas queixas e moitas preguntas e moitas cuestións relacionadas coa educación e coa saúde. O cal, que outra cousa, non quere dicir máis que iso, que numéricamente hai moitas queixas. Sempre soubo, é dicir, sempre soubo. Agora, como fai 10 anos, como fai 20. Realmente, o tema de dependencia, o tema máis de servicios sociais que de saúde, a lei de dependencia foi un gran avance no Estado social, no seu momento,
pero implementouse con dificultade. Xusto coincidiu o inicio da crise económica, despois quedou a implementación quedou a expensas do futuro inmediato. Esperemos que os poderes públicos poidan implementar e arranxar as situacións que quedaron pendentes, aínda que o que se está aplicando da lei de dependencia ten unhas solucións eficaces e axuda moito ás persoas, sobre todo a través dos servicios de cobertura que dan. É habitual tamén ter, desde que se aprobou a lei de dependencia, queixas sobre dependencia, referidas sobre todo aos atrasos, é dicir, este é un problema da burocracia, xa clásico, xa denunciado fai 2 séculos, que a burocracia ralentiza os procesos de decisión. Entón, o que tratamos para cumprir a boa administración, en caso de dependencia e noutros casos, é que os procedementos sexan máis áxiles, acaben antes. Eso é un caso de dependencia importante, porque canto antes acabe o procedimento, máis rápido tendrá o servicio de axuda esa persoa, por exemplo. E hai un concepto do que ten falado tamén vostede, que é un concepto sobre o que tamén ten alertado unha institución como Cáritas, o da pobreza enerxética. Isto é algo que tampouco antes se producía, e agora sí. Este é outro exemplo do que dicía antes, das novas perspectivas sociais, dos dereitos e da situación e da realidade. Antes seguramente existirían casos de pobreza enerxética. Que pasa? Que agora a xente está máis sensibilizada, a opinión pública é máis reivindicativa, por lo tanto, agora sae e agora estúdase xa científicamente do punto de vista sociolóxico, económico, o que é a pobreza enerxética. Temos algunha queixa, poucas de momento, pero un tema que estamos seguindo, agora ralentizarase polo verán, obviamente, e supoño que volveremos a facer seguimento máis detallado do mesmo cando cheguen o mal tempo. Si, é un dos temas pendentes, é un dos temas novos que hai que resolver, é un novos retos dos dereitos que habrá que resolver, conectado ca calidade tamén da vivenda, co que comentaba antes, e conectado ca necesidade de dar coberturas sociais aos máis desfavorecidos, é dicir, son temas todos relacionados sobre a dimensión dos dereitos sociais e sobre a dimensión do Estado social nun entorno de crise. É un debate aberto e que habrá que resolver con razoabilidade. Bueno, estamos chegando ao final da entrevista, pero non quixera deixar de comentar outro tema que eu sei que lle preocupa a vostede especialmente e no que sei que está moi formado, o uso que os mozos fan das novas tecnoloxías. Eu sei que isto é unha preocupación súa dende hai anos, e que ten traballado moito sobre esta cuestión. Estamos vendo moitos casos de sexting, de ciberacoso entre xente moi nova. Sei que o Valedor está desenvolvendo un proxecto certamente interesante, no que participan 80.000 mozos de entre 12 e 16 anos. Como vai ese proxecto? Cando coñeceremos conclusións? E cal é un pouco a súa sensación? Anticipándose un pouco o que poden ser as conclusións finais. Sí. Sen dúbida, no Valedor de fai anos, unha liña estratégica de actuación é coñecer esta interacción entre novas tecnoloxías e adolescentes en Galicia. Fixemos varias actuacións, varias xornadas, varias investigacións, imos publicar agora un libro, estamos rematando unha gran enquisa a 50.000 adolescentes, partindo dos informes que tiñamos antes e aplicando unha nova ferramenta de screening para saber o mal uso ou o uso defectuoso que fan. Incorporamos unha perspectiva de violencia de xénero, é dicir, un traballo continuo, de fai 3-4 anos no Valedor para tratar de afrontar ese tema. Eu dixo en algunha ocasión, sigo mantendo, de forma provisional, que eu creo que o problema máis grave, xeral, de índole xeral, que teñen os menores en Galicia é o mal uso das novas tecnoloxías. Xeral, hai problemas puntuais que afectan os menores máis graves, pero como colectivo, como punto de vista xeral, eu creo que o maior problema. En parte pola falta de información, en parte, sobre todo, máis importante, pola falta de formación dos pais, que non supervisan como deberían supervisar, son os responsables últimos que teñen a patria potestade, os que teñen os deberes de supervisión que lle corresponden como tais, e tamén nos centros educativos, pois ás veces detectamos certa desexacción ou certos erros na formación nese ámbito. Por eso estamos facendo estas actividades e por eso agora espero, nun mes, 2,
podamos sacar os datos dese macroinforme, desa macroenquisa de 50.000 adolescentes, que é unha cousa de referencia mundial, é dicir, un traballo de tal envergadura casi non se fixo en ningún sitio. Agradecemos a colaboración da Universidade de Santiago de Compostela, que dá o apoio na Facultade de Psicología a través dun grupo especializado que existe ao efecto, dá o apoio psicolóxico científico, e tamén a colaboración da Xunta, que abriu as portas, tanto que sería Educación como a Antega, para, a través da intranet de Educación, poder facer facticamente e operativamente esa enquisa. E aínda non temos datos concretos desa macroenquisa, esperemos que nun mes, dous, podamos falar, vir aquí e falar xa de cales son os problemas, se existen, esperemos que non os haxa, pero algún vai a haber, Un problema pode ser, non necesariamente un delicto, pero, por exemplo, pasar demasiado tempo enganchado ao ordenador. Eso xa pode ser un problema, non? Sí. Ollo, non hai que demonizar a rede, é dicir, non estamos falando de delitos gravísimos contra a súa dignidade, non, estamos falando de mal uso, Afortunadamente, os delitos serán poucos, espero, pero o mal uso pode ser moito maior. Se hai un mal uso, o rapaz ou a rapaza non se socializa ben, ten un problema de socialización, ten un problema de relación social, perde demasiado tempo e non estudia, pode usar novas tecnoloxías para estudiar, para formarse, estupendo, hai que insistir nesa liña, pero mellor usa tamén as novas tecnoloxías para, como se di popularmente, para engañarse e non estudiar, é dicir, para perder o tempo o que afectará os seus estudios. É dicir, o mal uso refírese a os problemas que para a formación ordinaria dun rapaz ou dunha rapaza teñen as novas tecnoloxías polo mal uso que se fai das mesmas. Non estou falando só de temas delictivos. Cando o tema delictivo que ten que actuar é a Policía e a Guardia Civil de forma rápida e inmediata. Se o valedor detecta algún problema deses, que algún caso tivemos, reenviamos ás Forzas de Seguridade do Estado, ao Ministerio Fiscal, para que actúe de forma inmediata. E o Consello dos Pais, supoño que a supervisión, non? No, o Consello dos Pais é primeiro que estudien, é dicir, non pode haber unha brecha tecnolóxica, unha fenda digital entre os novos e os maiores. Se o rapaz sabe moito máis que os seus pais, é imposible que o controlen, é dicir, teñen que espabilar os pais, teñen que asumir as obrigas como tales, é dicir, isto tamén o he criticado en diversas ocasións. Cando o neno ou a nena vai ao parque ás 12 da noite, o pai ou a nai o supervisan, lle preguntan ou non deixan ir. En cambio, produto da súa ignoranza, o pai e a nai, se o neno e a nena están ás 12 da noite conectados libremente con unha webcam no seu carto, non vai mirar, non lle pregunta. É dicir, é aplicar a razonabilidade tradicional da patria potestade os novos mecanismos, as novas tecnoloxías, non é outra cousa. Máis difícil, porque exixe máis coñecementos, exixe unha actualización continua, pero para algo son pais e nais, asumiron un deber e teñen que cumplilo, senón a sociedade debe de sancionar. Bueno, fago a última porque non hai máis tempo. Cree que está xa superado ese debate que se produciu hai un tempo sobre se estaba xustificada a existencia dun defensor del pueblo e de defensores nas autonomías? Eso está xa superado? Parece que sí, que está superado. Eu creo que realmente era un debate erróneo que partía de descoñecementos ou de ignorancia directamente de algunhas persoas que opinaban. Realmente, como dixen antes, as garantías dos dereitos basanse en diversos instrumentos políticos, jurisdiccionais, institucionais. Neste entorno que temos en España actualmente, cun Estado autonómico descentralizado, é totalmente razoable e coherente que exista un defensor estatal e uns defensores autonómicos, porque é un reflexo da realidade territorial política do Estado. Se isto fora un Estado centralizado, entón non. Pero, como é un Estado descentralizado, a correcta arquitectura institucional de garantía de dereitos aconsella que existan defensores estatales e defensores autonómicos, sen dúbida alguna. Bueno, pois hoxe temos lo que deixar, pero como hai cousas pendentes, pois terá que volver. Pois voltaremos se é necesario. Grazas. Moitísimas grazas por acompañarnos, un placer telo por aquí, Valedor. Moitísimas grazas. Gracias a vos e ata outra ocasión. Pois despedimos ao Valedor do Pobo, a José Julio Fernández, e a todos vostedes, moitísimas grazas por acompañarnos un día máis no Estelae. Volvemos, xa saben, dentro de 7 días para conversar como facemos sempre cos protagonistas da actualidade.